Preto de 200 profesionais participan na campaña marisqueira de Ribeira que arrancaba con modestas perspectivas. As mostraxes xa auguraban escaseza de ameixa, polo que dende a confraría decidiron abrir a totalidade da autorización para que os mariscadores puideran traballar en diversos bancos. Aberta a autorización toda, para que a xente se vaya repartindo e vaya escollendo o marisco de mellor tamaño para vender agora en estas fechas, que é cando quera a fábrica. Estamos indo ahora mismo, hoxe me parece que fomos sobre 180. Supónse que mañán se incorporarán uns poucos máis, pero hoxe sobre 180 máis menos. Aínda que houbo quen apañou os topes en pouco máis dunha hora, a maioría dos traballadores dedicaron toda a mañá para chegar aos 10 kilos. Bueno, a xornada é boa, é o primeiro día hasta agora, a ver, ainda se empeza, pero a ver, vai algunha, non é que sea moita como o ano pasado, pero 15 ou 20, 10 ou 12, 150, tomamos un lance de 150, pero nós ás 10 da mañá estábamos listos, da mesa, depois podemos apañar uns poucos reloxos. Bueno, sabe o que hai. A ver, nós é o primeiro ano que vimos para aquí, pero moitas non hai. Poucas, ben ves que ahora é o primeiro día, e o ano pasado descardas que estaban listos o primeiro día. Pero bueno, hai que darlle, a ver como se presenta. Isto todo fai o precio, se valen ben, pois así. A verdade é que frouxiña, entre frouxiña, sí. Pode ser mellor. Hai pouco. Non era unha xornada así, era máis para ver o que había e tal. Bueno, un pouquiño peor que o ano pasado, menos cantidad, pero bueno, ten bo tamaño. Por lo menos a ver se leva o prezo. Costouvos moito apañar o tope? Pois hasta ahora mesmo, o sea que non é cousa fácil. A pesar de que non abonda, destaca o bo tamaño da ameixa, que ademais está moi chea. Os mariscadores agardan que a calidade se traduza tamén na cotización. Calidad en sitios, sí, noutros, estou vendo que non é moi... Pero sí, aí na Insua é a mellor calidad, polo que teño entendido. Bueno, o tamaño é bo, sí, ten bo tamaño. Sí, agora o que importa tamén é o precio, que o precio casi é todo, non? E sabe, a ameixa é moi ben boa. Esperamos que colla bo precio, tanto a grande como a parcela. O importante é que colla bo precio a parcela porque é que máis cantidad de marisco se trae. E esperamos que colla bo precio porque non hai marisco en ningún lado. Hai moi pouco marisco, entonces esperamos contrarrestar eso, o pouca cantidad de marisco con bo precio. Tras estas primeiras impresións, as perspectivas de futuro pasan por preservar a ameixa da campaña de Nadal, cando se incrementa o tope e, sobre todo, o prezo.